Ci estamos a facer concentracións nas delegacións de facenda en todas as cidades para manifestar o noso firme rexeitamento á reforma fiscal que o Partido Popular promove e que está a debate nestes momentos no Congreso dos Diputados en Madrid, pois entendemos que é unha reforma claramente inxusta, insolidaria, discriminatoria, unha reforma que unha vez máis vai favorecer claramente as rendas máis altas, as rendas do capital, as grandes fortunas, e que a xustificación que dá o Partido Popular para a mesma, no sentido de que a través desta reducción de impostos o que se pretende é que as familias teñan máis recursos para o consumo, para dedicar ao consumo, vemos que eso non é certo. É dicir, aquí as rendas por debaixo dos 17.000 euros o ano prácticamente non son afectadas por esta reforma de impostos, e en Galiza representan pois unha porcentaxe moi alta da poboación. A maioría dos traballadores e traballadoras, os seus ingresos están por debaixo desas rendas, polo tanto aquí non se fan políticas para mellorar os salarios, non se fai políticas para crear emprego de calidade, polo tanto non vai mellorar a capacidade de consumo dos traballadores e traballadoras, e despois todo o que supón de reducción de impostos ás grandes empresas e ás grandes fortunas que o Partido Popular xustifica, porque iso vai permitir incrementar os seus beneficios e polo tanto investir en crear estrutura productiva, eso sabemos por experiencia que non é certo. É dicir, en outros anos xugouse tamén cal moderación salarial para favorecer tamén que as empresas tuveran máis recursos para investir, e non se fixeron. Se investiron foi precisamente na especulación, pero non en crear infraestructura productiva. E ademais hai outro dato tamén que a estas alturas temos moi claro, é que neste modelo de sociedade no que estamos, o que crea emprego non son os empresarios, o que crea emprego son os consumidores. É dicir, aquí se non hai para o consumo, os empresarios non teñen a quen vender os seus produtos, os seus bens, os seus servizos, e polo tanto o que se produce é unha caída moi significativa no emprego, porque as empresas pechan, non? Entón nós entendemos que a través desta reforma fiscal o Partido Popular o que pretende unha vez máis é favorecer as élites económicas, favorecer en definitiva os seus amigos e aqueles para os que goberna, que é a oligarquía financiera. Ese é o que nos leva pois a promover esta mobilización e a seguir exixindo realmente unha reforma fiscal que promova claramente unha reforma de carácter progresivo, unha reforma que favorezca a maioría social, que son as clases traballadoras, e non a minoría que favorecen estas políticas do Partido Popular. Obviamente, nós na Iniciativa Legislativa Popular para o Crecemento Económico e a Xeneración de Emprego xa insistíamos na importancia de facer unha política de rendas que favorecera principalmente a clase traballadora e que incrementara, polo tanto, salarios, que mellorara, que se creara emprego de calidade e que iso favorecera o consumo. E a maiores, pois dábamos toda unha serie de medidas relacionadas coas políticas fiscais. Non, esas medidas pasaban por incrementarlle os impostos a rendas máis altas, por incrementar os impostos a SICAV, que son as sociedades a través das cuales as grandes fortunas pois o que fan é promover os seus investimentos e pagar só 1% dos seus beneficios, favorecer ou promover que realmente o que son os impostos do capital fosen igual que os impostos sobre as rendas do traballo, xa que neste momento os impostos sobre as rendas do capital están moi por debaixo das rendas do traballo, polo tanto é claramente discriminatorio. Dábamos medidas ou propoñíamos tamén incrementar os recursos que destina Facenda a combatir o fraude fiscal, fundamentalmente o grande fraude fiscal que comenta a banca e as grandes empresas, e que neste momento Facenda só destina o 20% dos seus recursos, o 80% é para combatir precisamente o pequeno fraude fiscal. Falábamos claramente de eliminar os privilexios fiscales que hoxe ten a Igrexa. É dicir, este é un pouco o resume pois das moitas medidas que nós entendemos que se poden levar adiante en materia fiscal e que incrementarían significativamente os ingresos pois da Xunta de Galicia e do Estado, e polo tanto ingresos que tiñan que estar destinados a mellorar os servicios públicos e polo tanto non só a mellorar a calidade dos mesmos, sino a crear emprego, ou a ben a mellorar ou favorecer o crecemento económico pola vía tamén de investir en empresas públicas que garantiran, polo tanto, ese crecemento e ese contido social das políticas económicas que hoxe non teñen as políticas que promove o Partido Popular, non?